Que estupendo este ritmo africano dos alumnos de cuarto. Puf, é menos mal que xa nos libramos dos intrusos. Ten cuidado que ainda poden volver. E ti? Pois xa ves, como agora os de quinto de primaria van a interpretar unha muiñeira, pois xa vou ambientando, con todos vos, a popular muiñeira de Chantada. Que vemos a terra, o mar, o vento, pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis se fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala.